O corpo aparecía nesta zona do Porto de Tragobe en Cambados contra as 9:30 desta mañá. Varias persoas que paseban polas inmediacións alertaron os servizos de emerxencia. O cadáver corresponde co dunha muller duns 70 anos. Acabamos de proceder ao levantamento do corpo desta muller que apareceu a primeira hora da mañá sobre as 10 menos cuarto aquí na escollera do Porto de Tragobe. Trátase dunha muller de en torno a 70 anos, de complexión menuda. A muller non portaba a documentación, non foi ata media mañá cando se confirmou a súa identidade e que se trataba dunha veciña da vila. Todo apunta a que faleceu por afogamento. Todo parece indicar que o falecemento foi por afogamento e que non fai moitas horas que se produceu, en torno probablemente esta mesma mañá. As causas están a ser investigadas polas forzas da orde, non se descarta nada, mesmo que poidera ter sido un suicidio. Tamén se analiza a posible vinculación do suceso coa aparición de varios efectos persoais e unha nota manuscrita localizada na contorna da Casa do Mar. Chama a atención que a muller estaba descalza, co cal é probable que se achegara ao mar a recoller algo ou a coller auga, é unha das hipótesis, pero non se descarta ningunha outra. No Porto de Tragobe montouse esta mañá un dispositivo coa presenza da Garda Civil, a Policía Local, Protección Civil e tamén efectivos de salvamento marítimo.